A terceira Copa Morlin volveu encher o verán galego de velas tradicionais nun evento náutico, deportivo e cultural que xa colle corpo como unha das citas ineludíveis do noso estío. Gañou a Pereca da Illa de Arousa, mais non o tivo doado, nunha xeira de 5 regatas con máis de 48 dornas participantes e moita emoción até o final. A primeira proba en Portonovo, a 15ª regata do Sepelo, que acabou xa en sorpresa con vento lixeiro, excelentes condicións para a navegación e algún cambio no percorrido que foron decisivos na liña de meta. Ao impulso da navegación tradicional non lle están sendo alleas as sagas familiares como a de Manolo Parada, que foi un dos grandes animadores desta terceira Morlin e quen para a regata de Portonovo recuperaba a parella co seu fillo Brais a bordo da Fuxe. Ou estoutro equipo familiar, pai e filla, que con devoción mariñeira non perden unha levando a lilaina, Tino Alonso e a súa brava tripulante Mariña. A Jalerna de Ricardo Emanuel Dios, a Pereca de José Antonio Dorado e Chica e a Nécora con Braulio García e Adelino Santamaría, un lote completo de embarcacións da Arousa, xogándose a regata a 3 con vitoria final para a Jalerna. Premio gordo, fraguado nunha última bolina na que o barco illeiro con nome de Vento Bravo e Indomábil pasa a primeira na virada. A Pereca vai segunda e busca aproveitar a súa punta de velocidade na última popa do percorrido. A expectativa, a Nécora. O percorrido deseñado por amigos da Dorna de Portonovo, organizadores da regata, colocaba este ano a liña de meta no mesmo porto, entre o Peirao local e o Espigón do Náutico. Unha novidade na chegada que despistou a José Antonio Dorado á cana da Pereca e que acabou dando unha vantaxe decisiva a Jalerna, que entrou primeira. Mais non só iso, senón que tamén provocou que a Nécora gañara unha praza e se fixera cun meritorio segundo posto moi celebrado entre os tripulantes das embarcacións da Illa de Arousa, que disfrutan dunha sana rivalidade local a que non está sendo allea, ano tras ano, a medrante Copa Morlin. Despois dun aprazamento na súa data orixinal polo mal tempo, a 7ª regata do Salnés, organizada pola Asociación de Embarcacións Tradicionais de Cambados, puido por fin celebrarse. Un ano máis o campo de regatas cambadés tiña como punto de referencia o té portuario da Vila Arousá, ao pé dos peiraos de Tragove, Cambados e Santo Tomé, onde se puxo a liña de saída e de chegada. Un día gris no climatolóxico, cun vento xeitoso e onda mediada, que foi un gran día no deportivo para a Pereca da Illa de Arousa. A Dorna de José Antonio Dorado e Alberto Vicente tomou a cabeza da proba dende a mesma liña de largada e non deu opción no resto do percorrido. A regata, rápida, e os refachos polo medio da ría aínda aceleraron máis o navegar das Dornas en cabeza. Sempre por diante, a embarcación de Dorado e Chica, que fai o segundo paso por Sotavento e deixa pola popa unha preciosa loita entre dúas Dornas moi fortes nesta Copa Morlin 2024. A Nécora de Braulio García e Adelino Santamaría gañou a volta a Arousa en xuño e uns días antes, na regata do Sepelo, primeira proba puntuable da Morlin, acabou quitándolle a segunda praza a Pereca na liña de chegada en Portonovo. Con estes antecedentes e unha boa progresión en Cambados, a Dorna do Crustáceo pasa a segunda polo Sotavento de Santo Tomé, pero a Fuxe dos Parada, pai e fillo, ataca por dentro pola amura de estribordos da illa e, cinguindo máis pegado á baliza, colle un barlomento decisivo para adiantar a Nécora. O podio en Cambados tivo arriba de todo a Pereca, dando un golpe de temón, gañando con autoridade e facendo o percorrido nuns rapidísimos 56 minutos e 10 segundos. Por detrás, a Fuxe colléndolle a segunda praza a Nécora e presentándose como alternativa ao dominio pereco. Foi un día de festa no Grove, convocados pola Asociación de Amigos da Dorna Meca. 32 dornas do país saíron ao mar para disputar a terceira proba puntuable da Copa Morlin 2024. Ás 4:30 da tarde as condicións eran óptimas á hora da saída, despois de que o vento andara ás revoltas durante toda a mañá o día da regata. Circuito longo, unha soa volta cos faros do sur da ría de Arousa como referencia en todo o percorrido. Saída un través coa frota en grupo compacto buscando o Sotavento da baliza do Ariño e vento nor-noroeste naquela altura. Moi axustado o paso polo pragueiro con Fuxe e Xarandeira ao límite de tocar no faro. Jalerna e Nécora ao asexo e por detrás, como que non quera cousa, avanzaba a Lilaina, que acabou sendo a gran sorpresa da xornada cunha patroa de moito futuro ao leme, a Mariña Alonso.
A regata ía nun pano de man na virada de Barlovento. Fuxe pasa a primeira no Pragueiro e a Lilaina, despois dunha excelente revolteada, colle o segundo posto no paso. Por detrás, outro do a cara de can entre Jalerna e Xarandeira. A Pereca viña remontando dende atrás con moito xenio, mais xa tiña complicado achegarse ás 3 primeiras prazas do podio. A clasificación xeral da Morling comezaba a banearse nos postos altos e o dominio dos Dorado e Chica quedaba exposto. A última rega da regata con vento de Valar foi un paseo morniño das Dornas da cabeza, disputando o seu particular partido de dobres sobre o tapiz mariño da ría. Costado contra costado, Fuxe e Lilaina. A Dorna da Illa Continuo e Mariña Alonso semellaba teras de gañar ao seren máis lixeira que a Fuxe, pero en troques, nun derradeiro sprint, serían os do Grove os que gañaban na casa e poñían a 100 a clasificación do Campeonato Galego de Dornas a vela. A Copa Morling quedabanlle daquela dúas probas emocionantes por diante, con Barro e a Illa. Máis emoción, imposível. O vento fresco do norte co que se celebrou a terceira regata de Riboa foi o mellor aliado para a Dorna de Dorado e Chica. Tras dominar as dúas primeiras edicións da Copa Morling, a Pereca non andaba coa mesma finura e tanto a Fuxe de Manolo e Brais Parada como a Nécora de Braulio García e Adelino Santamaría ameazaban seriamente o seu trono como mellor Dorna do país. En Combarro, saída a lume favorecida polas refachadas de vento que chegou a poñerse por riba dos 13 nós. A Pereca ponse na cabeza e, favorecida pola súa lixeireza, busca con autoridade o paso polo sotavento en Tambo. A Bolinar fíxose traballoso até a boia de Campelo para todas as Dornas. O vento refachado obrigaba unha atención extrema en todos os barcos e o esforzo físico, enorme para manter a Dorna o máis adrizada posible e quitándolle o máximo de velocidade. Moita banda tiveron que facer as bravas e bravos da Morling. A Pereca xa tiña a cabeza da regata para sí e a competencia a costado contra costado estaba desatada entre a Fuxe e a Nécora. Na segunda volta saiu vencedora a Dorna do Grove con Manolo Parada. A loita polo segundo posto non era cousa menor porque a clasificación da terceira Copa Morling estaba moi apertada e o resultado de Combarro aínda deixou máis nos postos de arriba. Até 6 Dornas podían gañar o campeonato dependendo do que dera de seu a última proba na Illa de Arousa. Despois de 4 regatas intensas e coa autoridade da Pereca posta en cuestión dende o comezo do circuito de 2024, a Dorna de José Antonio Dorado e Chica chegaba a última regata na illa coa clasificación xeral moi aberta e con até 6 barcos en disposición de levarse esta terceira Morling. A Fuxe de Manolo e Brais Parada e a Nécora de Braulio García e Adelino Santamaría eran as máis serias candidatas para dar a badalada no campo de regatas da illa. Mais non foi tal, e a Pereca non se deixou sorprender nuns mares que os seus tripulantes coñecen como a palma da man dende cativos. A Pereca tomou a cabeza xa na saída e a regata acabou sendo un paseo para as Dornas locais que coparon os 5 primeiros postos de entrada na meta, sentenciando a prol da Pereca a clasificación xeral. A Selosa de Ramón Pouso e Francisco Dios entrou segunda, a Xarandeira terceira e a Nécora cuarta, posición coa que callaba un excelente ano no Campeonato Galego de Dornas a vela e desprazaba no segundo posto da Morling a Fuxe, a gran animadora deste ano. Reaccionaron os perecos na Riboa en Combarro, volvendo a ser primeiros e na última regata na illa co que soldaban así de maneira definitiva unha traxectoria claramente dominadora deste circuito no que un ano máis, e xa van 3, a gran noticia para o noso patrimonio náutico segue a ser a gran participación. 48 Dornas nas 5 probas da Copa Morling 2024. Así como aire voa, tamén voa pensamento
refrán, nunca ninguén faga conta se non